trastorno obsesivo compulsivo, evidentemente. Inda que o teñas encima da mesa ou intentes deixalo noutro sitio, sempre vas ao móvil. Inda que non teñas que mirar nada, pero con móvil na mão continuamente. Pois tanto é así que de media mirámolo máis de 200 veces, en moitos casos de xeito inconsciente e impulsivo. Con todo, de momento, non se considera nin adicción nin trastorno obsesivo compulsivo. Pasamos conectados aos móviles máis horas das aconsellables. O móvil está presente 24 horas do día, 7 días da semana e incluso de idades moi temperas, atravesa toda a vida. Entón, casi se converteu aí conductas aprendidas reiteradas, que é un tic. Un tic que se repite moitas veces mesmo sen ser conscientes de que o facemos. De encender e apagalo, igual unhas 20, 30 ou máis. Muchas veces, sí, todo o tempo, sí. Máis de 10 ou 20... Un estudo reflite que miramos cada día o móvil máis de 200 veces, algo así como un acto reflexo. Asústame ese número, pero non o descarto, Es un pouco como unha adicción. Un trastorno obsesivo compulsivo, evidentemente. Non tan evidente. Segundo a comunidade científica, non é un TOC, senón un TIC. De feito, rexeitan o termo nomofobia acuñado para referirse a un trastorno asociado ao uso excesivo do móvil e ao medo irracional de quedarse sen el. Que non é un TOC, que non un trastorno obsesivo compulsivo, non é un trastorno na inmensa maioría dos casos. E un TIC é simplemente unha resposta compulsiva, aprendida, inmediata, automática, que de alguma maneira aprendemos porque no día a día nos, consciente ou inconscientemente, o fomos metendo no menú diario. Con todo, estar obsesionados co móvil é un problema que ten que ver coa saúde mental e coa necesidade de estar hiperestimulados en todo momento, algo que sen dúbida interfire nas relacións sociais.